Noia será sede esta fin de semana dun evento deportivo de primeiro nivel. O pabillón Agustín Mourís acollerá entre o 15 e o 16 de xuño o Campeonato de España de Clubes de Fútbol Sala na categoría sub-14. El mayor evento a nivel clubes sub-14 que va a venir a Noia este fin de semana y donde van a participar 4 equipos infantiles de un gran nivel. Ademais da representación galega, participarán outros 3 equipos nacionais, entre eles o Barcelona. Esperemos que sexa un éxito, porque estamos falando dunha categoría moi importante, a categoría sub-14, previa neste caso a categoría cadete, e sobre todo coa presencia tamén dun equipo como ademais do Mostres, do equipo de Zaragoza, do Galicia Gaiteira galego, pero coa presencia do Fútbol Club Barcelona de base. Estamos falando de 4 clubes que seguramente nun futuro moi próximo van a ter representación nas seleccións nacionais. Dende o Concello quixeron agradecer a confianza depositada pola Federación no municipio, que continúa coa súa aposta decidida polo deporte. Noia está de celebración unha vez máis por as múltiples actividades deportivas que se desenvolven e este é un exemplo delo, sobre todo en este caso pois afectando a ese fútbol sala base, a esas categorías inferiores, dende o propio clube se está facendo un magnífico traballo e imos a ter a oportunidade pois, de disfrutar dun evento de primeiro nivel e tamén tendo en conta que aí está o futuro. Moitos deses participantes nesta categoría sub-14 pois serán posiblemente nos vindeiros anos os representantes do fútbol sala a nivel nacional na categoría profesional. Neste sentido, o alcalde explicou que xa se teñen acometido melloras no pabillón e que existe un compromiso de investimento por parte da Xunta para aumentar o aforo.